Parece máis que evidente que é necesario ante a situación dos lumes forestais neste ano e fundamentalmente nestes meses de verán para a nosa comparecencia do presidente do goberno para dar unha resposta. Outro día veña na prensa e eu creo con moito acerto que mentre a cidadanía defendía as súas casas, defendía os seus animais, defendía os seus terreos, os políticos, fundamentalmente o goberno, se dedicaba a botar balóns fóra e que o debate era o mismo de sempre. Eu creo que é certo e eu creo que o Goberno Popular, o Goberno do Partido Popular, nunca se tomou en serio o papel do Monte Galego, o valor do Monte Galego. Era a comparecencia do presidente Feijóo nesta deputación permanente, porque xa non podía comparecer.